benvidos un domingo máis a esta sección de Domingos en Festa, onde hoxe vamos a compartir momentos cun artista ourensán, que se chama Rubén Prieto e o seu estilo musical é folk vanguardista. Por eso, imos comenzar con esta sección de Coñecendo a, e vamos coñecer un pouco máis a Rubén Prieto. Hola Rubén, que tal? Moi boas. Como te atopas? Moi ben, moi tranquilo, moi contento. Bueno, pois eu creo que nos tens que contar un pouco que é isto de folk vanguardista. Bueno, isto do folk vanguardista surxiu como unha idea e un proxecto hai 6 anos, cando me desvinculei da banda de gaitas na que tocaba, na Follateira, e decidín salir un pouquinho máis do tradicional porque xa estaba moi farto de que a xente, os gaiteiros, nos encasinen no mismo. É dicir que, un gaiteiro, este vai para a romería. Non, o sea, un gaiteiro considero que como músico, como persoa, dá feito moito máis. Entón decidín ir mezclando estilos, estuve estudando un pouco o asunto, e fui mezclando un pouquinho ritmos de fora, ritmos, non sei, como as rumbas, como un pouco de rock, fui buscando cosas, fui cuadrando con cancións tradicionais tamén, e fixe unha mezcla e empezou a salir aí o proxecto. E o primeiro proxecto chamase Alma da Terra, é o primeiro traballo que teño feito. Consta de 14 cancións, e realmente, pois, sempre foi algo que me fixo ilusión. Estuve traballando 4 anos nel, ata que o estrenei no ano 2012, no primeiro concerto que dei como solista, e a verdade é que a xente acolleu moi ben porque non se esperaba que un gaiteiro que a mellor conseguira retratar outro tipo de culturas, que fixera, sabe, que se salira do que realmente sempre moitos gaiteiros son. Iso significa que a nosa gaita galega ten unha serie de particularidades que fan que sexa máis con un instrumento popular, que sexa un instrumento como calquer outro, non? Correcto, o sea, unha gaita é moi versátil, podes tocar rock, podes tocar reggaetón, podes tocar rumba, podes tocar a parte de muñeiras e tal, podes tocar o que queiras. Realmente é un instrumento que ten alma propia. Bueno, hoxe vas a ter como 25 ou 30 minutos de espectáculo. Como poderíamos definir o espectáculo que nos vas a facer hoxe? Que tipos de cancións nos vas a ofrecer? Bueno, pois vou a presentar deste primeiro traballo que teño. Estou traballando no segundo xa, teño 2 cancións, pero vou presentar varias pezas, vou presentar algunhas das que metín, porque, por exemplo, en vez de a mellor estar todo o tempo con cancións tradicionais nosas, tamén fixen versións de Rolling in the Deep, Diamonds de Rihanna, Apologize de One Republic, tamén collín cancións de artistas famosos e versionei na escalaida. E aparte tamén teño un pouquinho con flauta, porque hai cancións que cuadra ca flauta. Bueno, pois Rubén, simplemente nos queda dar as gracias por estar connosco en Domingos en Festa. Esperemos que disfrutes hoxe tocando, que nos fagas disfrutar, e para nós é un honor. Amigos, xa sabedes, hoxe temos connosco e podedes ver a continuación unha parte moi importante da actuación de Rubén Prieto, artista ourensán, de categoría e con un estilo propio moi marcado. Esperemos que les guste. Moitas gracias.
Ahora sí, ahora xa entramos en calor, entón ahora vamos a darle un pouquinho máis de caña. O seguinte tema titúlase Moliendo café. É un tema tradicional tamén de outro sitio, pero aquí xa busquei o primeiro punto de fusión e busqueille meter outro rollo distinto. Busquei e collín unhas bases de reggaetón, estuve probando, e houve unha que me convenceu o suficiente e dixen, esta ten que salir para diante. Entón, Moliendo café.
canción non era así. Acabame de salir unha versión nova porque me perdí.